Conselleiro, o dixe ahora clarísimamente. Eu creo que foi o máis claro de todo este debate. Acaba de decir que as emendas da oposición non son viáveis por dous motivos. Un, porque non se poden aumentar os ingresos xa que están en desacordo con aumentar os impostos, o capital e os arrendas máis altas, están tamén en contra de novos impostos que graven dende a contaminación a grandes superficies ou outro tipo de actividades. Polo tanto, está claro que non queren. Pero, ademais, por que non queren? O di na segunda parte. E di porque reducen partidas, ademais, necesarias para os proxectos deste goberno. Non para os proxectos que lle interesa a este país e a maioría social deste país, sino para os proxectos que lle interesa a este goberno para facer as súas políticas neoliberais de dereitas en contra dos dereitos da maioría social. Por eso, xa que vostede foi tan claro, evidentemente, eu tamén vou a ser clara. Me parece que os seus orzamentos son impresentables na situación actual. E non me extraña que se repitan emendas dun ano para outro, porque as políticas da Xunta son as mesmas. E siguen castigando os mesmos. Por eso é necesario que nos repitamos unha e outra vez. Non son cuestións de orzamentos, sino en cuestións de iniciativas machacando, intentando sensibilizar o Partido Popular cos problemas da maioría social. Por lo tanto, vou apoyar as emendas dos grupos da oposición porque defenden os intereses desa maioría social. E podemos falar de algúns dos exemplos dos que vostede tamén falou. No tema de muller. Non hai unha política para a recuperación do emprego femenino. Cuestión que sí se atende nas emendas da oposición. Tampouco para a prevención da violencia de xénero e para a protección das mulleres e dos fillos e fillas desas mulleres víctimas de violencia de xénero. Non hai vivendas para esas mulleres a disposición desas mulleres. Non hai salarios a disposición desas mulleres. Non hai ningunha política que vaya a mellorar a vida desas mulleres, desos nenos e desas nenas. Pero tamén, se falamos de menores, nin constan nas partidas. Non hai ninguna atención especial a menores. Ninguna. Con todos os problemas que levan soportado estos nenos e nenas. E como digo, nin siquera se recollen ningúns orzamentos que se podan adicar aquelas recomendacións que o propio Valedor do Pobo fai como imprescindibles, necesarias e urxentes. En canto á xustiza, os orzamentos non van a dar resposta ao colapso que sufren os xulgados, todos os xulgados, dende o xulgado de social, xulgado da familia, xulgado de violencia de xénero, que, por certo, tendríamos que ter xulgados de familia de violencia de xénero en todas os distritos xudiciais, todas as sedes xudiciais. Pero tamén non se ve un orzamento que vaya a dar resposta á problemática dos arquivos xudiciais e á digitalización das historias da xustiza que teñen. Bueno, en dependencia. En dependencia, evidentemente, non hai partidas. Para algo que se leva reclamado aquí, dende hai anos. Unha, mellorar a axuda a domicilio, sobre todo no medio rural. Hai centos, miles de persoas no medio rural, fundamentalmente, polo tanto, persoas maiores, fundamentalmente, polo tanto, mulleres maiores de 50 anos, que están atadas a casa cuidando dos dependentes e que non reciben ningún tipo de axuda, nin para o seu descanso, que lle permita levar unha vida mínimamente libre ou ter un momentos de ocio. Tamén os recortes ou a falta de atención en ADO, precisamente tamén para o rural, esa hospitalización a domicilio que mellora a calidade de vida das persoas dependentes e tamén das persoas coidadoras. Non se ten en conta e se deixa que acaben na miseria esas mulleres coidadoras polas que non se cotiza e polas que, e as que van a ter, despois de facer un servicio social como este que debería cubrir o goberno, van ser unhas mulleres maiores pobres. Tampouco podemos facer
falar do transporte adaptado ou dos centros de día. Moitísimas necesidades que non se recollen nos orzamentos. En canto a emerxencia, se falábamos esta mañán, evidentemente apoio todas esas enmendas que van dirixidas a garantir a protección do noso medio natural e a constituir uns servicios de emerxencias que realmente coordinados, donde non exista precariedade laboral, donde todos os traballadores e traballadores conten coas EPIs necesarias para levar o seu, seu traballo adiante e, sobre todo, para que teñen unhas condicións dignas de traballo. O mesmo co personal público, a que non se lle recoñeza débeda salarial e de dereitos que se teñen con eles, vendendo ahora como un gran logro devolver a mitad da paga extra. De verdade que é para cabrearse. Non é un favor, é unha débeda que teñen e é hora de que apaguen, pero de que apagaran toda, non só unha parte. É de que repoñan o persoal en todos os servizos públicos porque é o que condena as familias a ter unha peor asistencia sanitaria, un peor acceso en sino aos servizos públicos ou a xustiza. En canto á industria, a parte dos drons que parece que agora son la madre del cordero y los drones nos van a solucionar a vida en este país y na miraremos de verdad a actividade militar porque non me creo que sean para actividade civil realmente, pero non se fala para nada, como aquí se dixe, o sea, non do dique flotante, fíxese, do sector naval. Para vostedes non é que este morte, que teñen prisa por enterralo, teñen unha presa tremenda por enterrar o sector naval, sobre todo o público, que o leve Cádiz, porque Galicia, o goberno galego, non o quere. Evidentemente queren cargarse o asteleiro de Fene, privatizando e deixando de ser un asteleiro para convertirse noutra cousa moi diferente. Pero tamén non hai ningún indicio de potenciar unha industria ligada aos sectores primarios como o mar e o agro. E evidentemente o sector leiteiro sigue abandonado. Unha política fiscal, como xa se dixo, inxusta e regresiva. En canto ás medidas de emprego, ou aos orzamentos para emprego, non permite recuperar o emprego de calidade, só permite crear, seguir creando ese emprego eventual, precario, con salarios de miseria, que dá porque vostedes son os grandes creadores da figura do traballador pobre. Dende o franquismo aquí non había traballadores pobres hasta que gobernaron vostedes. Vostedes é o gran logro que teñen, convertir a clase traballadora en unha clase empobrecida. Precariedade, falta de calidade no emprego e falta de políticas para que retorne a nosa mocidade. En canto a demografía, non hai ningunha partida parte do cheque bebé que garanta unha política de recuperación demográfica. Non hai medidas, nin hai orzamento para atender os servicios que se necesitan para a infancia, para atender as necesidades sanitarias, educación e a conciliación da vida laboral e familiar, que se queda simplemente nun anunciado sin máis. Chama atención, tamén apoio esas enmendas, as enmendas dirixidas o interés que ten o Partido Popular por anular canto antes organismos como, por exemplo, o CES, porque non lles gusta e non me extrañaría nada que si puderan tamén se cargarían vostedes a Oficina do Valedor do Pobo, porque todo o que defenda os intereses da maioría social o faga crítica as súas políticas austericidas. Vaya rematando. Vou rematando, presidenta. Non merecen o seu respeto. Podemos seguir falando, se me acaba o tempo, o incremento da colaboración público-privada, a desprotección do medio ambiente, que tamén cala e aparece na nova, no proxecto de lei do solo, o abandono do transporte, a aposta polo transporte privado, polas grandes vías de alta velocidade e o abandono total e absoluto da cohesión territorial do noso país con un transporte público de calidade. En canto a vivenda, tamén consta na lei
construído solo, hai unha auténtica deslexio e desinterés pola vivenda social e, de feito, na lei do solo se recolle que o único interés e o cálculo de vivenda social xa construíba e en función da demanda non se ten en conta nin as persoas que viven en infravivenda nin as persoas en exclusión social sin vivenda que, dende logo, non se van a acercar ao Concello a pedir unha, a solicitar unha vivenda social porque os seus problemas son demasiado grandes e necesitan precisamente o apoio da Administración para guiar esas, esas peticións. Remátaseme o tempo. Eu lamento que teñamos que aguantar un ano máis estas políticas que van en contra da maioría social. Nada máis.